Grazas, presidenta. Señor Rueda, entendo que toda vez que omitiu formular algún tipo de rectificación ou dicirnos si comparte ou está disconforme coas declaracións do señor Feijóo, que eu tamén leí literalmente, supoño que o medio non está falseando o que dixo o señor Feijóo, e se é así que o señor Feijóo rectifique, entendo que ou ben non comparte as mesmas e dá a calada por resposta, ou sinxelamente non se quere mollar. A mí, volvo a decir, a mí me parece bastante relevante que o vicepresidente da Xunta de Galicia, sendo o máximo responsable de igualdade, se posicione sobre isto. E digo con rigor, e se está mentindo ou falseando ou deturpando as declaracións do señor Feijóo e os medios de comunicación, pois que o gabinete de prensa do señor Feijóo salga e se rectifiquen esas declaracións. Insisto, na forma e no fondo, gravísimas. En segundo lugar, señor Rueda, vostede pode decir que eu fago demagoxa. Eu non fago demagoxa, eu intento ser rigurosa. Na miña cultura política, que seguramente é escasa, me teñen dito que hai que traballar sobre os informes públicos. Mesmo os voceiros do Partido Popular me suelen criticar ou mesmo mofarse por esta realidade. Eu o que fago é avaliar os informes públicos que vostedes teñen. Isto do Plan Senda, de verdade, que da Xunta de Galicia, da Antega, e non me invento nada, igual que o Plan de Infraestructuras. E digolle, eu creo que sería políticamente máis hábil pola súa banda rectificar o Plano de Infraestructuras que vostede mesmo, como dirixente dese gabinete, explicitou, que facer o que está facendo. Se eu fora a responsable pública de Xustiza, señor Rueda, e estivéramos invertidos nas comparecencias, vostede estaría facendo o mesmo que eu, porque non é riguroso consignar partidas orzamentarias permanentes que non se executan. Igual eu teño malos profesores, pero dime que iso é unha mala praxe orzamentaria e, dende logo, unha mala praxe política. E eu podo entender, volvo a decirle, que unha obra de execución como a da fábrica de tabacos da Coruña é unha obra complexa. Mesmo lle dixen o ano pasado e ao director xeral de Xustiza que un edificio catalogado, que ten problemas, podo entendelo todo, pero creo que na ética política é necesario entón rectificar e decir, isto non é posible, porque vostede sabe como a min que despois vostede dá fotos e dá rolda de prensa e está facendo política, señor Rueda. Entón, aquí non estamos nun pleito, estamos nas cuestións públicas. Por eso eu acepto que me diga que son demagoga, pois o que vostede queira, manexo os datos públicos que vostedes nos conceden e publican. Creo que non estou falseando a realidade. E destes datos públicos, no Plan Senda, señor Rueda, na última das súas páxinas, o que dicía, e non lle minto, ano 2015 é expediente xudicial completo. Xa está, non pasa nada. O único que quero que me diga é que imos facer. E deixemos, porque teño aquí a hemeroteca, señor Rueda. Vostede fai roldas de prensa dicindo que imos ir co expediente electrónico. É mentira. Eu creo que os profesionais da Xustiza que onte se reuniron co ministro non son os revolucionarios, son xente normal e creen que unha parte sustancial é relevante da administración a Xustiza, e creo que estamos pedindo cousas sensatas e que isto non é partidismo. Señor Rueda, é unha cousa seria, e eu sei que vostede sabe que é unha cousa seria, e mesmo lle recoñecín que había cousas que melloraban. Pois non sei, é dicir, a mí me parece central que o expediente electrónico para modernizar a administración de Xustiza, como onte se pedía, pois se leve adiante. Igual son unha demagoga tamén, non sei, non sei do que falo, probablemente seña así. Oficina Xudicial, señor Rueda, tercer ano consecutivo, 40.650 €. Bueno, xa non repito, dou por reproducido o que dixen no ano anterior e no anterior dos anteriores. Claro, é que, insisto, non é serio, señor Rueda. E o expurgo, señor Rueda, eu sei que vostede sabe, porque o sabe perfectamente, coas persoas que me reúno igual que vostede. Se a mí me mentiron respecto ao que se fai co expurgo, mentironme. Eu non teño un certificado aquí que avale o que estou dicindo. Pero de verdade, que eses profesionais que non teñen o carné de Alternativa Galega de Esquerda, que son profesionais da Xustiza, me dixeron con contundencia que o que se está a levar, como decía a señora Paz, son os expedientes
y bueno, que sea que saibamos que acaba sendo de eles, pero que o que o expurgo non se practicaba. Si me están enganando, eu non teño ningún obstáculo, comparecerei aquí e pedirei disculpas, pero é o que se me está transmitindo. Xustiza gratuita, señor Rueda, sei o que se publica hoxe e demais, as consignacións orzamentarias son as mesmas e vostede sabe que as persoas afectadas pola crise se están incrementando, bueno, a millares, por desgraza. Nos sí que creemos que deberíamos de incrementar a partida da xustiza gratuita. Non é moito, pero algo sí, da igual, o sea, xa non decimos nada e recoñecemos o que vostede estaba sinalando respecto desas melloras que se practicaron nela. No que atinxe, falábamos antes de outras cuestións que quedan pendentes. Non me daba tempo. Igualdade. Bueno, pois no que atinxe a igualdade, é certo que se incrementa unha temática que para nós é demasiado relevante e que mesmo na comisión de estudo de igualdade desta Cámara, non? Estamos a traballar, é certo que unha das lacras maiores e que sei que a señora López Abella está traballando nela, a explotación sexual e a trata. Un minuto. E remato, sí. E agradecemos ese incremento orzamentario, pero tamén agradeceríamos, e na memoria non ven, medidas concretas, señor Rueda. E o problema que temos é que para nós a prostitución é unha forma de violencia extrema. Non nos imos cansar de dicilo, igual que vostedes. Eu sei que vostedes pensan eso. Pero eu creo que hai cuestións que hai que arranxar. Por exemplo, e o dixemos outro día na comisión, que se permita por parte do Partido Popular do Goberno de España que no PIB computen as actividades que teñen que ver coa prostitución, señor Rueda, de verdade, non axuda. Non solamente non axuda, que vai na senda contraria do que debemos de facer. Hai cousas que se poden facer? Sí, hai cousas que se poden facer. Por exemplo, eses inxentes anuncios que hai de prostitución todos os días que dan negocios suculentos en medios de comunicación, nos taxis, en un montón de cuestións, nos creemos que deben de ser prohibidos. E o decimos alto e claro. Haberá miles de medidas, pero creemos que unha temática sensible. Remate. Remato. O incremento da prostitución, segundo os datos que nos están dando os técnicos, supoñemos tamén que por mor da crise, máis do mesmo. Remato con unha última cuestión. A cooperación. Dou por reproducido que xa se dixo. É dicir, non sabemos que mantén vostede o orzamento. Sí que creemos, señor Rueda, que o que está pasando coas persoas refugiadas é dramático. Dramático. E que deberíamos de consignar ou facer un esforzo, señor Rueda, parécenos de primeira magnitude. E eu creo que aínda están a piques, ou a piques non, que poden facelo. É dicir, realmente, esas imaxes terribles que son de verdade, de todos os días nenos e nenas, o que están vivindo, cruzando Europa, señor Rueda, é a imaxe do mundo polo que non queremos loitar. Por tanto, eu non sei se eso se vai admitir nas enmendas que fagamos de modo parcial, pero sí que, dende logo, este grupo intentará que se leven adiante. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señora Díaz, polo grupo.